A situación realmente é crítica. O tema do marisqueo estamos vendo que cada ano vai a menos, non hai os desoves naturales que había como había antes, non sabemos se é polo tema de aguas ou pola temperatura, é algo que estamos demandando tamén desde a plataforma para que se empece a mirar como Dios manda, porque estamos vendo que isto é a extinción do marisqueo a flote. A falla de produto fai que o prezo do marisco en lonxa si sexa aceptable, nunha época ademais no que a demanda aumenta considerablemente coa chegada do turista, pero a situación, por desgraza, non deixa de ser temporal. Estamos sempre falando da campaña de Navidad e resulta que a nosa campaña de Navidad está sendo os veráns e os precios que están alcanzando tamén é porque hai pouco produto nas lonjas, na maioría das lonjas. Está habendo escasez de ameixa, de berberecho, de todo, e iso que conleva que o produto suba o precio. E a verdade que estamos contentos co precio que ten, pero estamos descontentos pola cantidad de produto que hai no mar, porque un mariñeiro bota toda a mañán, desde as 8 da mañán hasta a 1 ou 1:15 traballando, e moitos deles non collen nin os cupos que se establecen, que son pequenos, e ainda así veñen sin eles.